¿Qué é un editor hoxe? Bueno, pues, é ser un empresario, que decir, que tens que publicar tamén en función do que crees que vai ser rendible, non? Un editor, xa vete unha empresa, un editor de unha empresa, e despois, bueno, pues, a problemática de ser un editor como o que foi sempre, aquí en Cádiz tamén, os tempos están cambiando tanto, que hoxe sabes o que é ser un editor, pero dentro de 15 días eu polo menos non sei, tu nin idea de que vai custar ser un editor. Digo porque, bueno, pues, do formato papel, pasamos neste momento o e-book, o propio e-book tampouco é un formato de que definitivo. A que desafíos se enfrenta hoxe un editor? Pois eu creo que o principal desafío que se enfrenta o editor é a súa propia existencia. Eu, ainda que son editor e o que vou dicir creo que non o devia dicir, é o editor é unha figura a exterminar, claro, exterminar non a que desaparecerá en pouco tempo. O editor é unha persoa, é un co papel era unha persoa útil porque bueno, pois escollía, arriscaba un diñeiro, era un editor é unha persoa que escolle e unha persoa tamén que é un tempo un produtor, poño o diñeiro e publicar un papel, non. Entón, facía unha selección dos asinais que recibía ou do que escollía, pero no futuro xa case máis inmediato, é tan fácil publicar que o bloco editor pues, vai ser unha persona, pues, un oficio, unha profesión prácticamente imprescindible. Que criterios utilizas para publicar ou non un libro? Bueno, pues, como xa dixen antes, unha editorial pues, tamén é unha empresa, non? Pues, hai un criterio que é aquilo que tú crees que pode ser rendible. Que ti crees, pois tamén te equivocas e non é rendible, claro. E depois hai outro criterio que creo que é o máis importante, non? Que é o da calidade. Que, bueno, eu teño un concepto sobre literatura determinado, entón, o que se adopta a ese criterio pois é o que eu escollo. Hai outro criterio que é o lingüístico. Bueno, creo que tamén a literatura ten que ter un dominio da lingua, non sei se o idioma que sei, non? Este caso eu publico en galego, que en portugués, e ten que haber un dominio desa lingua, e ten que ser unha lingua rica, atractiva. O que se diga, ten que ser algo intenso, tamén me gusta a literatura que fala da vida, non me gusta, por exemplo, a literatura, eso que chaman metaliteratura, que fala unha literatura, fala da outra, non, eso non me gusta. Tamén, basicamente son eses intensos. E ti que estás lendo? Precisamente estou lendo un libro sobre toponimia e tamén léxico e literatura, que tú és léxico e literatura de tradición oral en o entorno das médulas. As médulas é unha paraxe que hai no Bierzo, bueno, vai de casualidade, pois pues, tamén resulta que son dali, pois pues, por eso me interesa. E bueno, sempre me interesou tamén a tradición oral, porque, non sei, creo que aí está a literatura tamén, non? O que entendemos hoxe por literatura e o traballo dos editores é tamén un pouco plasmar todos os contos que todos temos na cabeza ou nos inventamos en papel, pero tamén hai outra literatura que é oral, que para mí pues, me gusta moito. E depois tamén, bueno, sempre me interesou moitísimo a toponimia, porque sempre me gustou o latín, tampouco sei explicar porqué, me gustou o latín. E na toponimia, pues, me gusta ir por sitios e ver como se chama un aldea, un lugar, unha vila e, bueno, e explicar un pouco o nome dese topónimo, porque explica un pouco tamén, pero do topónimo tamén entendes mellor o que do sitio no que estás, non? Estás, se tomas un pouco xa Mouteiro, pois pues, evidentemente non estás nun bar, sabes que estás nun sitio outro, alto.